día a todos. Somos Javier Amigo, que vai contaros a seguinte pequena historia. Bueno, por suposto, agradecer aos organizadores do Concello, a Terras do Mandeo, e ao grupo Naturalista Hábitat, non só agradecer, sino tamén felicitar por ese paso por combatir a cegueira vegetal. Eu non tiña conciencia, pero eu chegou a utilizarlo cada vez máis. Tal vez pode ser porque eu levo moito tempo sendo tutor de un país de cegos. 8 anos dedicándome a velas plantas. Bueno, son botánico na Universidade de Santiago e vou tratar de contaros un pouco. Bueno, vou falar do tema que me propuxeron, da especie do ano, da fosfaria, pero dentro dun colectivo do que é a biodiversidade de fentos da nosa flora, que son os fentos da era terciaria. A ver, a era terciaria. Bueno, xa se falou aquí do concepto, a bonita exposición de Manuel o detalle no que non caí de poñer bichos que atraen máis que de doce. Pero bueno, será que non son tan bo comunicador. Isto era a terra terciaria, xa empezaban as terras a tomar un pouco máis de forma do que é a situación dos continentes, que nos va máis parecido. Comezou basicamente hai 75 millóns de anos, cando se estragaron os dinosaurios, empezou nas terras emerxidas, empezaron a evoluir esos bichillos que ahora conhecemos como mamíferos, o grupo do que formamos parte. Por suposto, as plantas, xa nos falou Manuel moi ben, de máis adaltamente. Do que se moveu, que evoluíron as plantas na Terra. Bueno, a ver, o que quero, o ponto de partida que quero poñer para falar de algún tipo de centros da nosa flora, pois eso, que no terciario estamos noutra situación diferente de agora. Temos un clima máis tropical, ou subtropical, tiñamos bosques semellantes a isto. Buscades en internet algo que vos dea unha imaxe dos bosques do terciario, e o que máis atoparedes serán imaxes dos bosques de Canarias, do Monte Verde Canario. Hai quen lle chama la Luisida, hai quen aporta matices diferenciados. En fin, bosques tropicais con moitas especies, eso sí, labroides, folias, folla ancha, brilante, e moi ricos en fentos. Había tamén palmeiras, aquí en Galicia, no terciario. En fin, era un tipo de vegetación un tanto bastante diferente a de hoxe, pero tamén con especies comuns. Vindo neses bosques máis húmedos, con un clima máis, como digo, subtropical, é dicir, ausencia de xeadas, humidade abondosa, chuvia suficiente como para non ter problemas uns seres como estes fentos que precisan da auga para a súa reproducción, como nos deben de contar. A grande diferencia entre os fentos e as angiospermas é sacudirse a dependencia da auga para reproducirse sexualmente. Eso foi o invento do grado de polen, o invento da fecundación, e as plantas que conseguiron aprender eso barreron. Hai 20 veces ou 20 e pico veces máis angiospermas, plantas con flores que se reproducen con polen, que os fentos. Tivemos un tempo no planeta e agora están na recesión, son perdedores. Pero bueno, perdedores é unha palabra da que non gosto. Só moi a película americana, non quero dicir máis que tiveron un momento de maior esplendor, porque agora tiveron que cederlle sitio a plantas mellor adaptadas a todo tipo de ambientes. Bueno, no terciario, eso, situación climática tropical, subtropical. Eso nos chegaba até aquí, e logo chegou o cuaternario, como sabedes, eso xa non teño imaxes cuaternarios, glaciacións, os
ciclos de xeo, eso supuxo en latitudes como a nosa, pois, barrer co anterior. Os xeos non só que chegaran bloques de xeo aí ao centro de Europa, sino que mesmo nas carreras montañosas que xa se estaban formando, os Pirineos e Cantábrica, os grandes macizos montañosos europeos, se estaban formando, algúns ainda elevándose. Pois, claro, juntáronse grandes cantidades de xeo, grandes glaciares, que chegaban ata baixo, o espazo libre de xeo era menor do que hoxe, tamén o nivel dos mares. En fin, o planeta era un chisco diferente e as condiciones climáticas foron cambiando, pero a fortuna é que unha serie de especies, principalmente de centros, quedaron agochados en unha serie de reductos favorables donde poideron atopar as condicións mínimas de subsistencia, humidade, onde faltara, escapar das xeadas, un clima frío manotrópico. Bueno, esas condicións, por suposto, eran os trópicos, a imaxe que nos Manuel, os climas tropicais, ainda siguen sendo as zonas do planeta de maior biodiversidade. Tamén o matiz que son as zonas con montañas tamén é interesante, algo falaremos despois. Pero bueno, clima tropical, moi ben, non hai fríos, non hai problemas, non hai escasez de humidade, entón vivimos os centros perfectamente. Claro, se estamos na altitude do 47, 45, estamos 46, paralelo, pois as condicións son diferentes, hai xeos aí na Cantábrica, xeos que chegan aí ata 800 metros de altitude en algúns, mesmo nos montes do norte de Galicia ou da Rosada, hai xeos temporais, fenómenos perigociales. Vale, pois perto da costa, en vales fluviales, en sitios perto do océano onde o atemperamento climático é maior, pois aguantan unha serie de especies que son propias daquela vegetación subtropical que chegou ata nós. Non vou entrar en moitas profundidades porque, porque xa empezamos con isto, porque dentro desa categoría de relictos subtropicais que falamos da flora propia de climas tropicais, se distinguen un grupo que chamamos os relictos macaronésicos, son o grupo máis significativo do que nos queda aquí. Chamamos de macaronésicos porque son xéneros relacionados coa distribución coñecida dos fentos no territorio macaronésico. Geográficamente, sabedes que a Macaronesia son ese grupo de illas, Azores, Madeira, Canarias e mesmo Cabo Verde. En fin, illas que están en latitudes menos viscosas. Foi un precio que chegou a 33, 32. Canarias están en 27, 18. Bueno, pois están esas latitudes, como digo, daquela, no terciario, ainda estaban un pouco máis perto do continente, algunas estaban levantando, algunas desas illas, entón hai flora común entre ese territorio geográfico, como digo, con matices subtropicais e algúns puntos do sur de Europa, da Europa que quedou libre dos xeos durante as glaciacións, que mantén un clima húmido, que mantén unha fluidade que lle aloxa, por menos en algúns puntos, en algúnas illas, que lle aloxa do perigo das xeadas. Bueno, pois, eso é o que vemos en Galicia, e gracias a eso nos quedaron aquí unha serie de efectos que o que vou pasar a comentar, para presentarvos algúns deles. Como falaban antes, a nosa flora
anda por, eu falo das 68 especies, Manuel nos fala de 71 e fala de 71 porque incluyen as selagineras e algunhas 3 ou 4 especies da que non é certo que sexan nativas, son as infestadas aquí, bueno, a propia zona, pero bueno, vale, desa orden, sobre 70 especies, bueno, pois, veño a falarvos de 11 delas, 10 delas, en realidad son podemos chamar eso, relictos, reliquias dese clima subtropical que houve antes das glaciacións. Hai, vamos presentar contas porque as coñezades. Este diagrama que foi, fixadvos, un fento que está en varios puntos do norte, en Galicia ainda temos escasamente 10 ou 12 puntos onde está, só na Galicia Norte, e Cristela de Tatra, que é unha desgracia, un exemplo de desgracia que temos desde hai uns anos, está no estado do catálogo galego de especies ameazadas, pero sigue sendo un fento do que nós mesmos, os humanos, propiciamos a súa desaparición. A ver, un fento que sigue vivindo en climas tropicais, sigue tendo unha población en Alxeciras, pero había unha población aquí en Galicia, no concello de Entrimo, casi na frontera de Portugal, na beira do río Caldo, que estaba non só nun val nun río, esa pequena población, sino que estaba tamén favorecida por unha subsistencia termal. Agua quente e casi por aí. Agora, ides a visitar ese me acordo como se chama o povo, no concello de Entrimo, a carón do río Caldo, fixeron unha actuación municipal comezos dos 90, probablemente con axuda europea incluso. E nada, e agora vedes un balneario de aguas termais, pero a poboación deste centro desapareceu. Vale. A adecuación da beira do río, moi ben. Sin saber o que o valor biolóxico que hai. En fin, e é Cristela é un tesoriño, para que non siga tendo, sigue estando en Azores, pero é unha vaga que esa poboación galega fixeron esforzos por buscar a ver se seguía quedando nada. En fin, 2 fentos paleotropicais e os seguintes dos que podo mostrar imaxe, pois son deses que chaman bioxeografía enteridoxeografía, chaman relictos macaronésicos, xa digo, máis afins con ese grupo que estaba ten extendido por o territorio macaronésico e que tamén tiña presencias no suroeste de Europa, desde as más quentes, preto do mar. Cistótelis virídula, un pequeno fento de terrenos húmidos, Tabalia canariensis, a cabriña, probablemente un dos máis coñecidos, que veredes moitas veces aí, subíndose ten un rizoma aéreo no subterráneo, subese aos valados de pedra, sempre perto da costa, mesmo aos carballos, nas cruces dos carballos, en sitios onde queden, perto da costa, clima oceánico, non demasiada altitude, que chega a Santiago de Compostela, pero vamos, a maioría deles están sempre en altitudes baixas. Este último, teño unha foto, pero non se distingue ben de outro, entón puxen este icón sacado da de Ibérica. Quilantes Guanxica é o verdadeiro en ser incluído no catálogo galego de especies ameazadas. Tamén unha rareza. A ver, sabedes que os términos canarienses e Guanxica xa aluden a súa orixe bioxeográfica, non? Pois ese Quilantes Guanxica é un fento que está no sur da Península Ibérica, nas Canarias, e ten unha poboación verdadeira saca. Unha poboación que non máis aló de 1000 metros cadrados. 1000 metros cadrados, non é nada. Pero, bueno, como era a zona esa que está agora en gran auxe, non? De viticultura,
Sacra, unha paisaxe preciosa con subcalcos que caen ao río Sil, unha preciosidade de paisaxe. Bueno, pois aí está acantonado a única poboación deste queirantes Juanxica. Tamén é un xénero queirantes en xeral son especies anómalamente adaptadas a sitios secos. Como podedes imaginar, ese sitio da Ribeira Sacra é dos máis secos de Galicia, é dos que consideramos que chega ao clima de tipo mediterráneo, un verano, unha seca prolongada, por iso se dá ben o viñedo. Bueno, pois aí vive este outro exemplo dun relicto dunha antigüedade macaronésica. Outros dos máis, o xénero de Drioteris, vedes tamén que diferencia o que falaba Manuel, as pinas, o grado de división das pinas, bueno, dos Drioteris, están incluídos tamén no catálogo galego como especies vulnerables. Hai, no catálogo galego, hai, se non me lembro mal, 6, 5, 11 especies de centos, algunas delas non son modilóficas, son podióficas, entón non as traigo aquí, a parte de que non ten a súa origen nesa vegetación macaronésica. Entón, estou falando dos que son, os que teñen común ese pasado bosque tropical que chegou a Haití e que en moitos casos ten moita relación con a macaronésica. Drioteris Juanxica, Drioteris émora, bastante parecidos. A ver, o xénero de Drioteris ten en Galicia como varias especies, entón, isto xa, a súa distinción é un pouco xa máis para expertos, é dicir, hai outras especies máis semellantes que poden chamar a confusión. Pero, bueno, unha detalle, de onde están estes? Tamén en ambiente de bosque, perto da auga. Perto da auga non queren a auga que lle molle os pés, queren a auga que salpica, queren humidade ambiental. Iso é o que a maior parte dos centros do que imos falar están en Esopo, perto de bosques de ribeira ou de regatos, pero non por mollar os pés, sino porque non lle falte auga a humidade ambiental. Bueno, máis, dos Drioteris, estes son, bueno, pois as tres estrelas, non porque ser un máis importante que outro, pero, bueno, Pulcita del bosque de Valle, a especie do ano de Valle, por suposto que citaron estas dúas fotos. Pulcita é o noso xigante, dentro deses relictos macaronésicos, un xigante que pode alcanzar 3 metros. Iso é unha das cousas máis espectaculares que ten. É unha imaxe do arroyo Rodeiro nas Fragas do Eume. Esta foto de Busbardia tamén ven das Fragas do Eume. Bueno, como vos digo, está en beiras, moitas veces, beiras abruptas, inclinadas, ou mesmo verticais, porque non é tanto, bueno, en sitios chuviosos, por exemplo, por suposto, é con salpicadura, e este que vedes aquí, van del bosque, en la filacio, tamén está un peso regato de fondo, este está tomado en outro sitio, pero bueno, flores moi cativas, como toda a súa familia ten un espesor moi endeble. En os filáceos, todo o que se en el filo, caracterizan por ter unhas frontes, unhas follas de unha célula de espesor. Se tens unha célula de espesor, nada que te deseques un pouco, e as chuvas, entón, o que precisan é iso, humidade todo o ano, non pasar por unha etapa seca complicada como é o verano, que estamos acostumados a ver por aquí. Bueno, estas tres especies, digo que son un pouco as estrelas porque son os primeiros centos da flora galega que tiveron algún estatuto de protección. Esas tres especies figuraban no anexo 1 da Directiva Hábitats. Directiva Hábitats, bueno, que é un movimento europeo, pode decir, a ver, especies e espacios que hai que proteger aquí en Europa. Gracias a eso, gracias a que estamos xa en Europa, aquí en Galicia empezamos a falar de proteger especies e espacios. Se non, seguiríamos, os que temos, e con a ajuda de sensibilidade que temos, seguiríamos no que cambia. Vos é
Bueno, estas tres especies, a ver, na directiva de hábitats deuse eso, cousas para os espacios, os hábitats que vais a coñecedes, a elaboración de cartografía das áreas LIC, para o interés comunitario, pero tamén se falaba de unhas especies concretas nesa elaboración de especies a nivel europeo. Non se sabe quen foi o asesor da flora española, pero o listado de flora a proteger así, nesa directiva europea, pois era escasísima. A raíz deso empezou a traballar, os botánicos españoles elaboraron xa un atlas de libro vermello da flora española, onde hai xa máis de 1000 especies. En fin, xa se fixo unha cousa máis técnica, máis axeitada a nosa realidade, de frase. Bueno, pois, estas tres, vamos, hoxe en día están as tres, claro que sí, no catálogo galego, pero bueno, no catálogo galego se vedes ten somente as dúas categorías, en perigo e vulnerable, Culcétara e Landembosque están catalogadas en perigo, e Budvardia, efectivamente un poquinho máis abondosa, se cataloga como vulnerable. Bueno, teño que citar esta undécima, desde o turismo bioxeográfico dos fentos non é un granito macronésico, os iminofiláceos en xeral, pero sobre todo sendo himenofilo, dáselles outra categoría, chamanlle heterocóricas, porque teñen uns ancestros máis antigos, pero logo hai diseminación por amplias zonas de todos os continentes. En fin, non está considerada, pero bueno, teña que dicalo porque xa que estamos a falar da flora dos ventos de Galicia interesante, pois este é unha exclusividade que temos nun regato no norte de Galicia, na Serra de Capelada, como única localidade ibérica. Única localidade ibérica. Non só española. E, bueno, temos unha pequena población, claro, é moi semellante a outro himenofilum, pero, bueno, está por suposto, nesta localidade, hai poblacións de Crucita, hai poblacións de Guardia maravillosas, en fin, un gran recurso, e se está protegido, é de milagre, e, bueno, está protegido, está incluído nunha zona de especial conservación, pero a protección real das zonas de especial conservación ainda sigue sendo dubidosa neste país. En fin, bueno, pois eses 11 especies son tal vez o máis relevante da flora dos ventos de Galicia por esa orixe na que falamos. Son dun pasado tropical, do terciario, que ainda seguimos tendo presentes aquí. Un panorama para que nos fagamos unha idea das áreas de diversidade de especies de fentos. Cuadradillos de 10 por 10 kilómetros, aí está toda a península ibérica. Bueno, trouxen esta imaxe, máis de unha publicación relativamente recente, do ano pasado. Bueno, para que vexamos un pouco o panorama galego. Efectivamente, Guardas de baixa altitude perto da costa, a zona das montañas orientais, Federico Cabrera Ancares. Bueno, digo, xa vedes que as cores máis amarelo e vermello son máis riqueza, maior número de especies, non? E as azuis, as máis frías, menor número. De todos os xeitos, penso que estas cores azules que hai por esta Galicia intermedia non deixa de ser falta de exploración, falta de datos que estén en herbarios e que a hora en que algúns botánicos fagan estudos de amplitude xeográfica grande, pois digan, pois aquí tamén hai. Bueno, quero resaltar que eso, na Galicia norte, perto da costa, e especialmente, bueno, ese Coruncho, sabedes que chega tamén ao baixo do Mandeo, o Euge, o territorio entre o Mandeo e o río Sor, todos os regatos entre o Mandeo e o Sor, ese Coruncho del norte da provincia da Coruña, debía ter todos os seus ríos, todas as beiras de cursos de agua protegidas. Na miña idea, porque todos teñen especies de interese, os dioteris, o xa digo, Culcita, o Budvardia, en fin, o
polo menos, se están as explotacións forestais como as que vemos, están todas eucaliptizadas, polo menos teria que haber alguna directriz que mirar, porque cando se extrae esa madera se fai de un xeito máis consciente do que se extrae nas vellas do recursos, non? A ver, grande riqueza. A nivel xeral, tamén paga a pena o comentario, un pouco o que decía Manuel. As zoas das altas montañas son as de maior biodiversidade, non porque a alta montaña sea mellor que os fentos, senón porque tes máis variabilidade altitudinal, máis tipos de hábitats. Entón, todo o que é a Cantábrica, os montes ibéricos, os Pirineos, e, por suposto, as montañas máis xuviosas, claro. Hai as unidades onde desde baixa altitude hasta os cubios hai distintas especies, tamén Serra Nevada, como vedes, ten bueno, pero terras baixas, perto da costa, como Galicia, norte, ten a súa notable riqueza de fentos, riqueza de especies, notable. Bueno, falo xa un pouco máis concretamente da especie estrela, especie do ano, de Buzbardia, un pouco un mapa de distribución, un mapa que xa tiña feito, por iso o puñen, porque xa vedes aí que a Serra da Capelada, que antes falaba con os sitios máis interesantes para fentos de Galicia, pois é o punto máis setentrional de distribución para Buzbardia radicas, perdón, para a especie concreta Buzbardia radicas, que ten esa distribución, como vedes, ten tamén algunas presencias en Córcega, en Britania, en Calabria, en Sicilia, pero bueno, nas illas da Macaronésica, principais, e logo algúns puntos da costa do norte de Portugal, este escorzo aquí porque hai unhas presencias aí no parque portugués de Foxerés, e logo, pois, eso, na cornisa cantábrica. Pero o que ten unha Capelada é o punto máis setentrional, se pode poñer esa etiqueta de récord, non? Bueno, un interés máis para esa población. Bueno, trouxen algunos datos de distribución detallada. Antes nos puña un mapa tomado de ambos, os cuadradillos. Este é un mapa dun estudo feito para a Xunta de Galicia, que se irá documentando en algún caixón, pero bueno, onde se molestaba un grupo de xente de ver a distribución máis en detalle de unha serie dos fentos que están no catálogo galego de especies ameazadas. En cuadradillos de 10 por 10 kilómetros, en os puntos vermellos en cuadradillos de 1 kilómetro. Hai sitios onde a cita que figura na cartografía ou un herbario non precisa máis que cuadradillos de 10 por 10, outros precisan cuadradillos de 1 por 1. Bueno, está superposto, as manchas oscuras son as áreas RIC, as actuales zonas de especial conservación incluídas na directiva Hábitat, non? Bueno, unha vez máis, vedes que Buzbardia está sobre todo no norte de Galicia, e logo hai unhas presencias puntuais aquí de Osame, de Noia, algo máis abaixo. Hai un mapa máis actualizado, agora vos vou mostrar. Pero bueno, no ano 2009 fixo un traballo de campo bastante afinado, tiña presencia de 25 cuadradillos de 10 por 10. No ano, 7 anos despois, xa temos unha publicación que se falaba antes, o mesmo mapa de toda España que nos puñamos en cores, ten mapas de especie en especie, e aquí tedes a presencia de Buzbardia na península. Atingindo Galicia, xa temos non 25, 33 cuadradillos. É dicir, máis se explorou, máis se detectou que hai máis presencia de Buzbardia, sobre todo, bueno, chamativo algunhas presencias aí no interior de Pontevedra, no Val do Río Deza, alguna máis costeira perto de a Guarda, pero bueno, é basicamente a súa grande distribución en altitudes baixas, perto da costa, na Galicia Norte, vindo desde o Mandeo. Probablemente estes orcos que queden por aquí, efectivamente, con un pouco de exploración, de divulgación desa exploración, quedaría claro que teñen tamén Buzbardia.
Bueno, pois iso é un pouco tamén a mensaxe. Isto é para que vexamos un pouco o tipo de hábitat típico de Plusvarga, ese xeito de sair en vales de ríos, non tanto porque estén a beira do río, porque a beira pode ser un regato así torrencial na súa cabeceira, que pode ter unhas beiras bastante abruptas, pero iso lle vai magníficamente a Plusvarga. Pero claro, hai o observatorio, en inverno non ten a folla, pero en verán, que a época non pode haber máis necesidade de non secarse, pois están protegidos. Temos algún estudio feito, precisamente aí na Capelada, do que é a fluctuación diaria e ao longo dos meses da unidade ambiental en unha población de Plusvarga e Cucita, e salen unhas cousas maravillosas, comparado co exterior de fora do observatorio, aí mantense a unidade, porque hai un río, e moitas veces porque nesta parte do río, xusto no anterior, hai unha pequena fervenza, salpica, hai difusión de gotiñas, e iso é o que les gusta moito a moitos destes ventos, especialmente a estes que son de fronte tan grande e de tamaño máis chamativo. Bueno, o dato do botón, ese xeito de reproducción vegetativa, que tamén xa falou Manuel, pois, en fin, xa é coñecido, non vou incidir nele. Únicamente comentar, pois, iso, que entre ese botón o xeito de distribución das pinnas, das pínnulas, o tamaño, a distribución dos oros, é inconfundible. Para que non este habituado a perseguir de defentos, ten unha morfología inconfundible entre o tamaño, tal, sempre sobe estar tamén perto de agua. Na Galicia Norte hai sitios onde se poden atopar en cunetas ou na beira nos taludes ao lado de repoblacións de palito. En fin, confundible. Inconfundible. Si tenes querencia por meternos en recatos en sitios úmidos con pedras cheas de cousiñas, pausiñas, espejos úmidos, quitar os bichos. A píntica, tirón, que hai as cousas, pois, fixadvos tamén a ver se atopades centros como este. E, bueno, xa, para rematar, permitirme un pequeno chiste, porque, bueno, por mostraros esta población de Plusvarga, isto é como está, que me o levo ás veces de compañía, que parece un sitio abrupto. Esta población está aí en Lousame, na reina de Noia. Probablemente non, sen dúbida, a poboación de Plusvarga citada nun texto botánico máis antigo. Na flora galega, de Merino, no primeiro tomo se citaba este mesmo sitio. Ides ali, que hai un pasillo moi hermoso, unha igresiña en Tosos Outros, baixando a Noia, de Compostela a Noia, hai unha igresiña en Tosos Outros. Bueno, se ides por a vía rápida xa non nos enterades, pero se ides por a vella, a igresiña de Tosos Outros, para desde ali, hai un coruncho moi simpático, e hai boas poboacións dos dous bioteles que estaban antes, e sigue estando esta, cantada hai 108 anos, e aí sigue. Bueno, pois, quise utilizar esa imaxe como despedida para desexar que unha especie tan emblemática como Plusvarga, que leva tanto tempo connosco, pois, e que xa hai máis de 100 anos que alguén dixo que aquí está Plusvarga, pois que poda seguir estando por uns séculos connosco. Moitas gracias.